nos traemos o que nos parece un auténtico escándalo, no sentido de que aquí se realizou unha infraestructura de saneamento en Ferrol por parte da Administración do Estado. Se gastaron millóns de euros, a Xunta de Galicia aportou, se non recordo mal, 18 millóns de euros a esta infraestructura. A infraestructura foi pasando das mans dende a Confederación Hidrográfica a Augas de Galicia. De Augas de Galicia fixo unha encomenda de xestión ao Concello de Ferrol, o Concello de Ferrol un protocolo para o mantemento destas instalacións á empresa Emafesa, que se aplicaron, aprobaron unhas tasas en setembro de 2014 polo Concello de Ferrol, que se empezaron a cobrar estas tasas aos ferrolans e as ferrolans, e cobraron 12 tasas durante todo este tempo por un servicio que non se estaba a prestar. En xaneiro de 2015 puido empezar a funcionar algo esta instalación porque se coloca un grupo electróxeno. Lembro que despois de que en setembro se aprobaran as tasas, en xaneiro se coloca un grupo electróxeno para que funcione parcialmente. Só funciona unha depuradora que funciona de 8 a 3. É evidente que o resto das horas parece ser que non hai necesidade de depurar no Concello de Ferrol e aledaños. E só en maio, despois das eleccións de maio, se instala un xeito de suministro eléctrico constante para que funcione esta EDAR. Ben, mentras se estaba cobrando a tasa aos cidadáns de Ferrol, a depuradora resulta que non estaba a depurar. Tuvo que ser este Concello de Ferrol que, asumindo as súas competencias, destapou este escándalo. É dicir, que os cidadáns estaban a pagar por un servicio que non se estaba a prestar. A maior parte do día, a depuradora de Cabo Prioriño vertía as augas residuais sin ningún tipo de tratamento. E só en algunhas horas do día, esa instalación facía só as dúas primeiras fases do tratamento, pero en ningún caso se depuraba totalmente, como reconoceu o director de Augas de Galicia aquí, que dixo que se depuraba nunha parte importante. Por lo tanto, o Partido Popular ten que explicar, e o que pedimos que haxa luz e taquígrafos, ten que explicar que foi o que fixo Augas de Galicia cando recepcionou as obras da Confederación Hidrográfica do Norte. Si fixo un informe do estado das instalacións. Nós cremos que non se fixo ese informe do estado das instalacións, ou se ocultou. Isto é unha anomalía para nós importante, cando non coñecemos ese estudio sobre o estado das obras, as instalacións, feito por Augas de Galicia. O mesmo pasa cando Augas de Galicia lle fai unha encomenda por 2 anos a xestión a EDAR ao Concello de Ferrol. Este, a súa vez, a empresa concesionaria. A empresa que xestiona Urbaser non fai un informe técnico a asumir a explotación e utiliza como excusa durante 14 meses as deficiencias das instalacións para non poñela en marcha. Se puido poñer en marcha en 3 ou 4 meses perfectamente, resolvendo as deficiencias existentes, pero evidentemente preferiron non poñelo en marcha, non gastar en personal nin en consumibles mentras se cobraba a tasa de depuración. A día de hoxe, como dixo a EOPAS, a EDAR podería funcionar co caudal que lle chega e, en cambio, si non chega a ser pola actuación deste goberno de Ferrol, seguiríamos igual. Cal é a actitude que prefire o Partido Popular? Ocultarlle aos veciños e as veciñas que non se está depurando, que se está vertendo a ría directamente, ou simplemente actuar democráticamente dicindolle a xente o que ocurre, que decir que se cobra unha tasa e non se dá este servicio, e propoñer que se esclareza, que se poñan en riba os informes e as actuacións de Augas de Galicia para
clarificar todo eso. Gustaríame facer, non sei canto tempo me queda, algúns comentarios acerca da intervención da perfecto, da iniciativa do Partido Popular, un comentario de texto, porque isto sí que di. Eu non sei se o señor Tellado coñece a Lei de Augas de Galicia. Non sei se a coñece, porque me parece a min que non. Conforme a esta Lei de Augas, señor Tellado, a competente a titular da edad de Ferrol é Augas de Galicia. E Augas de Galicia, segundo o artigo 26 da Lei de Augas, ten competencias para vixiancia e inspección do correcta depuración das augas residuais, señor Tellado. Precisamente os concellos denunciaron a invasión de competencias da Xunta de Galicia nas competencias municipais cando se aprobou a Lei de Augas. Unha das grandes críticas dos concellos foi a invasión de competencias. E na súa iniciativa vostede o que di que as competencias son exclusivas do concello. Mentira. Desentenderse o novo alcalde de Ferrol, di o Partido Popular, ven de anunciar a intención do goberno municipal de Ferrol de desentenderse da xestión da estación depuradora de Cabo Prioriño. Mentira. O que fixo é coller o toro polos cornos. O que se desentendeu foi o señor Rei Varela, o recentemente nomeado conselleiro, que estuvo tapando estas prácticas durante o último ano do seu mandato. Ese sí que se desentendeu. Este goberno é o que sacou á luz esta gran estafa. A actuación de saneamento e depuración da marxe dereita da tal foi o novo rexedor, máis críticas ao novo rexedor, que foi o que destapou isto, anuncia agora a decisión de desentenderse da xestión do saneamento da marxe dereita, que ten as competencias en saneamento e depuración conformidade ao artigo 25. Mentira. Xa lle dixen, Lei de Augas de Galicia, a competencia tamén é de Augas de Galicia, e Augas de Galicia ten que inspeccionar e vixiar o correcto depuración, cousa que non fixo. Despois fala de que é prioritario o saneamento e que, polo tanto, é unha actuación irresponsable. Claro que é prioritario o saneamento. Por eso estamos denunciando que vostedes permitiron, como Partido Popular, botar a auga residual sin ningún tratamento a ría durante un ano. Eso que estamos dicindo, vostedes permitiron que se vertese sin sanear. Claro que para nós é importante o saneamento, pero o saneamento non é colocar unha edar de cartón pedra para facer electoralismo antes das eleccións. Preocuparse polo saneamento é que a edar funcione e que a empresa se teña que gastar os recursos que se teña que gastar para que funcione tanto en personal como en consumibles, e non aforrar todo como se estaba aforrando ata o de agora. E, polo tanto, o único que estamos pedindo é que se lle poña á xente en riba da mesa que actuacións fixo Augas de Galicia, o Concello de Ferrol, cando gobernaba o Partido Popular, e a empresa para recepcionar, pasar de man en man unha instalación que non funcionaba, e que o explique o Partido Popular, que poña os informes que fixo, que actuacións de vixiancia e de control fixo Augas de Galicia e fixo o Concello de Ferrol durante o mandato do Partido Popular do señor Rei Varela. É tan simple como eso, opoñerse á nosa iniciativa e opoñerse á transparencia e a que a xente coñeza de verdad como se xestionan os seus cartos. Gracias, señor Sánchez García. Turno ahora para outro grupo que presentou unha proposición de lei acumulada xunto con o grupo de AGE. Polo tanto, intervén o señor Tellado como portavoz do Grupo Popular sobre as actuacións que debe levar a cabo